Estas eran imaxes que lles ofrecíamos esta mesma semana en Castro Candaz. Aire, choiva e incluso frío, pois hoxe moita calor ás 5:11 da tarde, un cambio demasiado brusco de temperatura. Pasamos dun mes practicamente de auga a uns días que parecerá que esteamos xa en pleno verán. Unha masa de aire sahariano trae á península temperaturas moi elevadas para esta época do ano. En Chantada, hoxe a xente saíu á rúa para pasear polas zonas verdes e sobre todo pola zona do río, onde o discorrer da auga parece que alivia un pouco as temperaturas. A maioría dos veciños estaba esperando que saíra o sol, e saíu de vez. Pues sí, la verdad que teníamos ganas de que viniera buen tiempo y ya vino. Como vades a aproveitar este día? Pues trayendo las niñas aquí al parque, que disfruten ellas, e incluso nosotros, y darles la merienda y con muchas ganas de estar, respirar aire fresco. E o armario xa o cambiamos ou...? No, no, el armario está todo sin cambiar. Es que, claro, dicen que dan agua ya para el lunes y el martes, es dicir, que si no, yo lo cambiaría, pero así no, así habrá que esperar una semana más, ahí en junio o así. Había ganas xa de sol? Sí, sobre todo, bueno, Chantada tampouco, excepto así os parques e a piscina, non hai así moitos lugares onde, bueno, os nenos podan disfrutar. E como vamos a aproveitar o día de hoxe? Pois iremos ao parque a merendar e a xogar. Aínda que os que naceron noutras latitudes si que están a gozar desta temperatura. De dónde sois? De República Dominicana, Santo Domingo. ¿Y la temperatura se acerca un poco más a la que hay allí? Hoy más o menos sí, pero allá hace mucho calor. Pero hoy la temperatura está caliente, creo que está a 34 grados, creo que fue que vi que estaba hoy. ¿Cómo se lleva la lluvia aquí en Galicia? Últimamente yo llegué hace como 7 días y todos los días estaba lloviendo, a excepción de ayer y de hoy. Gracias, negro. Entonces estaréis contentos de que haya llegado el buen tiempo. Por lo menos hasta ahora sí, que la temperatura está muy buena. Hasta cuando viene a ver llueve mañana, no se sabe, porque Galicia por lo menos el clima te sorprende todos los días. Pois vaia se sorprende e sobre todo se os cambios non avisan e nas primeiras horas do día xa empeza a sobrar a roupa. Fai moita calor, aínda antes de ayer choveu, e ayer moita calor, hasta nas casas e todo. E eu non sei de que pa que será isto se será pa calor, se será pa volver á auga, eu isto non cho entendo, sei que vén de África, non sei que. É o que teño oído. Anda tolo o tempo. Anda, o tolo anda, non anda normal. É de verdad é o que é eso. A mañá fun ao ambulatorio e tuve que sacar, quedarme con nique eso, que morría co calor. É como a min moi todos. E dixe, isto non é normal, é como non. Os que si se verán beneficiados serán os hosteleiros, que xa poderán sacar as sillas para fóra, aínda que sexa para botar unha pequena sesta.